Cuando estaba el señor Fernández Dolores fue 3 años. ¿Sí? Las cifras que se van a ver que tiene que desaparecer 35. Este chamado proceso de reestructuración do sector financiero vai ter para Galiza uns costes total e absolutamente inaceitáveis en materia de emprego. Eu quero lembrar que o problema principal que temos que abordar é o problema da ausencia de emprego, o índice de paro total e absolutamente escandaloso. Galiza está a camiñar xa cara aos 300.000 parados. Nunca na historia de Galiza houve tantas persoas sen traballo. En este contexto é simplemente inaceitável que existan axudas públicas á banca vinculadas á destrución de emprego. É simplemente ignorar cales son as prioridades nunha sociedade neste momento. É total e absolutamente inaceitável que existan axudas públicas á banca privada condicionadas a que destruan emprego, con coste para Galiza realmente grave. Clodomiro falaba de que de Nova Galicia Banco dependen nada máis e nada menos que de 6.000 empregos. Nos tres ERES que xa se levan aprobado supuso a destrucción de 2.000 postos de traballo. O cuarto expediente de regulación de emprego que se anuncia pode conllevar aínda unha destrucción de postos de traballo significativamente. Aquí se está inyectando capital, non liquidez, sino en capital ás entidades, e o capital que se inyecta ás entidades non vai a repercutir nun maior crédito ás pequenas e medianas empresas, que son as que están sufrindo e que son as que crean emprego. Isto é todo totalmente ficticio. É un capital para garantir as débedas que teñen actualmente os bancos do Estado español cos acreedores externos. Acreedores externos que son fundamentalmente a banca alemana, a banca francesa e a banca holandesa. En estos momentos, distintos analistas falan de que a débeda que en estos momentos acumulan os bancos do Estado español está situada en torno a 162.000 millóns de euros con respecto só á banca alemana. Eso representa o 50% do capital da banca alemana, unha banca que, quero recordar, se tivo que ser rescatada no seu día, cando se iniciou a crisis, precisamente porque estaba afectada pola subprime norteamericanas, igual que tiña a subprime norteamericanas co 70 cédulas hipotecarias e outro tipo de produtos emitidos polas entidades do Estado, que son as que en estes momentos teñen maior débeda que a banca alemana. Polo tanto, aquí estamos ante un rescate encuberto da banca francesa e da alemana, pero que vai pagar a cidadanía do Estado español. E é importante decilo, se garante un capital que os bancos estranxeiros van a cobrar das nosas entidades. Esa é a realidade, e vai no pagar a cidadanía. Pero ademais é inaceitável que se aposte por un modelo que conduce tamén a desaparición de moitas oficinas, en particular no noso medio rural, porque eso vai ter como consecuencia práctica a exclusión de amplos sectores da poboación galega, en particular dos sectores máis febles. Estou a pensar, por poñer un exemplo, nos pensionistas, nos xubilados, do acceso a servicios financieros básicos. E é inaceitável que todo isto aconteza, que existan axudas públicas a procesos de reestructuración que conllevan destrucción de emprego, conllevan a exclusión de amplos sectores da nosa sociedade do acceso a servicios financieros básicos, cando ao mesmo tempo directivos desta entidade que teñen unha responsabilidade moi grande en ter abocado esta entidade a esta situación se teñen beneficiado de indemnizacións por un importe de 23 millóns de euros e están pendientes de cobro aínda compromisos de xubilación por outros 33 millóns de euros. Pido, hai dúas propostas sobre o futuro de Nova Galicia Banco. Nos preocupa que en estes momentos hai 6.000 postos de traballo en perigo neste país, e dende logo en estes momentos hai dúas propostas concretas respecto ao futuro de Nova Galicia Banco. Unha é o que defende o Partido Popular, que non é ni máis ni menos que a cidadanía pague un rescate para que se queden con as antiguas caixas de aforros ou bancos de inversión norteamericanos ou os grandes grupos bancarios do Estado español.
eso non é un rescate é cando pagas para que se devolvan o que teu, isto é un calote, e hai que decilo en esos termos, e dende logo hai outra proposta que é a que fixo no seu momento o BNG e que nós como Confederación xa temos anunciado que respaldamos, que é a transformación de Nova Galicia Banco nun banco público galego. Pensamos que si en estos momentos a cidadanía ten que poñer recursos públicos para salvaguardar os bancos, o lógico é que esas entidades pasen a ser entidades baixo control público e que os lexítimos propietarios sexan os cidadáns que son os que as van a sanear, ¿no? Por iso, en nome do Bloque Nacionalista Galego, comprometémonos primeiro a exixir ao Goberno Central que clarifique as condicións do chamado rescate no que afecta a estos aspectos que están sendo objeto de tratamento nesta comparecencia de imprensa. Oponémonos a que estas condicións estén vinculadas á destrución de emprego. Instamos a Xunta de Galiza a que diga alto e claro que se oponga a calquer condición que conleve máis destrución de emprego, porque sería total e absolutamente inaceitável se temos en conta o problema de desemprego que temos nestes momentos no noso país. E por suposto vamos a seguir traballando con intensidade en exixir que se depuren responsabilidades, que se depuren as responsabilidades que levaron a esa situación. Por eso, como sabedes, temos reclamado no Parlamento Galego que se constitúa unha comisión de investigación. Fixemos o propio no Congreso dos Deputados e seguiremos reclamando que se constitúan e activen estas comisións de investigación, porque a sociedade galega necesita saber quen son os responsables e hai que depurar responsabilidades até as últimas consecuencias. Pero ademais, neste escenario, a proposta que fai o Bloque Nacionalista Galego de crear un banco público galego que realmente sirva as necesidades da nosa economía productiva, que realmente serva para que o aforro galego se invirta no país, que realmente serva para que non se destrúa máis emprego, para que non se exclúa amplos sectores da poboación galega do acceso a servicios financieros básicos, ten máis vixencia que nunca. Por tanto, é necesario un xiro drástico na orientación da estrategia dos poderes públicos a respeito do sector financiero. É necesario un xiro de 180 graus a respeito das políticas de reestruturación do sector financiero que se están levando a cabo, como é necesario un xiro de 180 graus na orientación das políticas económicas na Unión Europea, se realmente queremos sentar as bases para sairmos desta crise e sairmos ademais con xustiza, con equidade social.